Estamos hoxe aquí para celebrar a que será a quinta edición dunha iniciativa que consideramos xa na xenda de actividades anual da Ruta do Viño de Valdeorras. Trátase dunha nova edición da nosa BTT, unha proba non competitiva que propón unha ruta emocionante sobre dúas rodas para diversos enclaves singulares deste Concello de Rubiá. Quero dar as grazas ao Concello, hoxe aquí representado pola figura do seu alcalde, pola súa implicación e iniciativa, e tamén a Xencia que respalda esta acción, así como a Deputación de Ourense. Trátase dunha actividade concebida en 2021 e que nos sorprendeu a nos mesmos aos organizadores pola ampla. Sodes 162 os que ides participar nesta marcha. Valdeorras ten moito que amosar, neste caso en concreto o Parque Natural da Serra de Anciño da Lastra. E que mellor xeito de ensinar os nosos singulares activos paisaxísticos e patrimoniais que cunha proposta que combina deporte e promoción turística. Non quixera despedirme sin desexarvos que teñades unha gran proba e que disfrutedes da paisaxe e do viño de Valdeorras. Moitas grazas a todos.